Pequenos anacos de plástico, como estes, fan a vida máis fácil a moitos nenos con algún tipo de necesidade. No Banco de Tapóns de Lugo, voluntarios recollen e clasifican cada semana os millares que os cidadáns gardan para darlle un uso solidario. As últimas 13 toneladas acadadas servirán nesta ocasión para axudar a nenos dos colexos de As Mercedes e a Anexa de Lugo. Quixemos repartir a axuda o máis posible. Entonces, realmente se vai subvencionar 40 euros ao mes a cada pequeno. Eso significa 2 días de comedor a semana, os que van os días soltos. En cambio, por exemplo, temos 2 nenas que van durante todo o mes, entonces esos 40 euros é o que se subvenciona do total do mes, que son uns 90 euros. En total, 2.600 euros para o CEIP de As Mercedes e 134 para a Anexa. Nosotros vámonos destinar a compra de material escolar, que xa se lles aportou ao principio de curso. Foi un pouco o seguimento que levamos desde o ano pasado, coa aportación que nos deu tamén Banco de Tapóns para a compra, non para a compra, sino para a comida destes rapaces a través do comedor escolar. Existen centos de puntos de recollida de tapóns por toda a provincia. Unha recollida que levan a cabo os voluntarios e tamén as institucións públicas moi implicadas nesta iniciativa social. Hai unha recollida, hai un punto onde se recollen e os condutores ou o Parque Móvil da Diputación levos ou vainos a recoller a donde nos pidan. Desde a súa creación no 2012, o Banco de Tapóns leva axudado a moitos nenos con necesidades especiais, como a Saúl Cancio ou Uxía López. A pesar de acadar estes logros, faltanlles mans. Que a gente ayudara, que viñera a colaborar, a taponear, porque aparte é moi gratificante e porque sabemos que vamos a ayudar. No Banco de Tapóns de Lugo seguirán traballando para axudar e mellorar a vida dos máis necesitados e, de paso, coidar o medio ambiente.